Comeza o coronavirus, o pasado inverno nun lugar de China chamado Wuhan. Como sempre, no que nos parece a outra cara do mundo, pensamos que non vai chegar. Pero, bueno. 12 de marzo de 2020. Comunícase que os colexios galegos permanecerán pechados ata novo aviso. A continuación disto esperannos máis do que nos pensamos de quedar na casiña e imos adicarnos a usar a nosa cabeciña para non aburrirnos. Dende ese momento comezan a sair no BOE e no telexornal tantas normas que pensamos que imos tolear. Non te podes xuntar con ninguén. Sae só para o necesario, é dicir, para a farmacia, o médico ou ao supermercado. Nada deses domingos de churrasquiño na casa da avoa. Os que teñen can van a disfrutar, xa que teñen no que ir pasear. É recomendable empregar mascarilla e guantes. A 2 metros, sin rozarse. Vas ter que lavar tantos mans que se che van de colorar. Agora que chega o sol, non podes ir a praíña, eh? Todo esto lo saque sí, pero bueno, agora chegou o tempo de sair por horarios. Se queres facer deporte, madruga, gandul, tes de 6 a 10 ou de 8 a 11, se prefires, home. Se eres rapaz, xa tes máis onde elixir, tes de 12 a 7, aínda que non podes ir ao parque nin xogar con outros nenos, eh? Se tes máis de 65 anos, tes unha horiña ao día, de 10 a 12 ou de 7 a 8. Despois, chegou un momento no que vivir nas cidades pasou de moda. Agora, tes que vivir onde haxe menos de 10.000 habitantes. Para que? Para poder sair cando queiras, pero eso sí, non te esquezas. Respeta a distancia social duns 2 metros. Lava as mans a menudo. Antes a mascarilla era só recomendable, agora será obrigatoria. Sí, xa sabemos que pode ser estresante, pero pensa, é por e para todos. Xuntos podemos con todo.